Despois, desmovilizáronse os gandeiros, conseguiu desmovilizar os gandeiros, o señor Feijóo desapareceu. Desapareceu ata que, por causas do mercado internacional, subiron os precios do leite e volveu a aparecer para presumir do mérito desa subida do leite, cando era falso. Tamén se acordou neste Parlamento por unanimidade un acordo que facía referencia a garantizar un precio base para o leite que nunca fose inferior aos custos de producción. Ben, cando comprobo que o señor Feijóo asinaba ese acordo e eses acordos sabendo que xa os iba a incumplir, a miña cabeza se me veñen as palabras que soltaban na feira de Betanzos: onde está a bolita? Onde está a bolita? E os que dí, onde está a bolita? Onde está a bolita? Son trileros. E estamos tratando con un goberno de trileros. E cun trilero non se pode negociar. Non se pode negociar. Un goberno trilero non é un insulto, é unha calificación de goberno que promete unha caixa pública galega como obxectivo do seu éxito. Cando a caixa non é caixa que é banco, sigue sendo un éxito porque é un banco galego. Cando o banco galego se convierte en banco venezolano, o éxito é que temos unha sede na Coruña. Eso é donde está a bolita. Ahora está aquí, ahora está aquí, ahora está aquí. É un goberno de trileros. Por tanto, o Partido Popular ten en Galicia instalado o sistema e o modelo que o Partido Popular decidiu, e deixémonos de historias. E non é posible negociar con eles. Teñen o que vostedes chaman o libre mercado, que é a libertad da industria da distribución para abusar dos gandeiros. Ese é a libertad de mercado que hai. Cale a libertad do gandeiro hoxe en día, despois de que se aprobara o decreto, a lei da cadea alimentaria? Cale a liberdade dun gandeiro para negociar ca industria? Ninguna. Ou o tomas ou o deixas. Ese é a liberdade do gandeiro, a liberdade de mercado que vostedes chaman liberdade de mercado, que é unha dictadura de mercado. Vostedes teñen este modelo que só leva unha parte, porque xa se experimentou en outros lugares do mundo. Leva a concentración da producción, a precarización das condicións de vida dos gandeiros, a desertización do rural, porque é un modelo que concentra a producción e que non crea emprego. Ese é o modelo que vostedes decidiron. E non había no meu consenso, sobre todo cando se incumplen reiteradamente os acordos deste Parlamento. No meu consenso é decir claro que aquí hai unha confrontación de modelos. Nos creemos que hai actividades que se teñen que proteger. Vostedes consideran estratégico o sector energético e vostedes, as grandes empresas eléctricas, les garantizan un prezo fixo e que lle causa moitos beneficios a estas empresas porque consideran un sector estratégico. E vostedes non consideran estratégico manter un tecido productivo no rural a partir do cal se xenere a economía que ten que fixar a producción. Vostedes non o consideran estratégico. Vostedes lle garantizan a gas natural fenosa un precio, pero os gandeiros non lle garantizan un precio. A libertad de mercado, a libertad de mercado, onde está? Onde está a libertad de mercado? Vostedes están metidos en os intereses e punto. Vostedes teñen o seu modelo, pero non son capaces de decilo ben as claras. Non son capaces de reconhecer que vostedes teñen hoxe en día o modelo que queren. O modelo que queren, a desaparición do sector lácteo ou concentración da producción nuns poucos e a continua perda de poboación no rural. Por tanto, a cuestión é combater entre modelos. Que país queremos? O país do Partido Popular, que está desertizando o medio rural, que está provocando o envellecemento do medio rural, ou queremos proteger sectores productivos que non hai outra maneira para que subsistan? Hai que protexelos, porque a economía productiva necesita inversión en conhecemento, en tecnoloxía, a inversión en tecnoloxía e conhecemento que fixeron os gandeiros. Pero se pode destruir simplemente con 2 anos de volatilidade de precios, de custes, de precios por debaixo dos custes. Se pode destruir, e como país non podemos permitir a destrucción dese sector, e por tanto temos que poñer medidas que os protexan. E vostedes o que están negando é a poñer esas medidas, porque as medidas que vostedes levaron a cabo non solucionaron o problema crucial, que é cando un gandeiro vende o leite, o precio que o pon a industria é o precio que queira, e se é por debaixo dos custes de producción, é por debaixo dos custes de producción, e vostedes non fan nada para impedirlo. Nada máis e moitas gracias.